E falando da necesidade de pôr a producir os bancos marisqueiros, a Confraría de Ribeira está a regenerar os seus coa axuda dunha embarcación. Estánse a retirar algas e remover terreos no banco marisqueiro de Aínsua e no das Eiroas. Unha embarcación está a traballar dende o luns na regeneración dos bancos marisqueiros de Aínsua e as Eiroas pertencentes á Confraría de Ribeira. Nestes 4 días de actividade xa se retiraron uns 6 contedores de algas que son trasladados a unha empresa que se encarga da súa reciclase. Tras a retirada das algas realízase un arado dos terreos que oxixena e ablanda a terra para mellorar a produción das zonas tratadas. Estamos facendo un proxecto de regeneración aquí na zona de Insua, máis na zona de Eiró, entre Eiró e Praia de Areia Secada. A actuación consiste en, primeiro, estuvo un barco quitando algas, e posteriormente á limpeza de algas procedemos ao labrado. Agora estamos no período de labrar as zonas. Agora mesmo está o barco limpando algas na parte de Ameixida, onde vamos a abrir o marisqueo para o mes que ven, para que cando vayamos para traballar ali este o máximo limpo de algas posible. Esta é a primeira vez que a Confraría de Ribeira realiza unha regeneración destas características, xa que o habitual é que o faga persoal da mesma entidade. Mais nesta ocasión acolléronse unha subvención da Consellería do Mar con fondos europeos que permite unha regeneración máis completa. Pois sí, hasta agora non se fixera, témoslo feito os mariscadores hai bastantes anos, pero agora como a administración exige bastante en materia de reciclado das algas e todo eso, pois faise mediante empresas foráneas. Hai que contratar unhas empresas, é a primeira vez que se fai así, sí. A Xunta dá oportunidades todos os anos para poder facer proxectos de regeneración, que leva un seguimento de uns 5 anos. Decidímonos porque ao estar quedando sin marisco e cada vez os mariscadores somos máis, temos que ir poñendo a producir máis zonas para poder seguir traballando, senón quedaríamos sin terreno. Con esta actuación a Confraría de Ribeira recupera zonas de marisqueo moi castigadas. A actuación remata o venres.